Mira, é o libro secreto de Tupa. O libro secreto? Sí, ese no que escribe cousas con cara de pensar. Ti crees que se enfadará se o miramos? Non sei, supoño que non. Os adultos nunca teñen segredos. E como sabes iso? Non poden ter segredos porque non teñen imaginación. Lino nunha revista. Pediremoslle permiso, é o correcto. Como ben dixo Fante unha vez, é a vida privada. Is the private life. Rafa, que estás facendo? Ollando o libro. Por? Non sabía que me estabas falando. Pensei que era como cando falas só diante do espello poñendo caras. Dicía que hai que pedir... Mira, hai debuxiños. A ver, déxame ver. Ei, e tamén ten fotos. E letras, aínda que non entendo que pon. Parecen cantidades de comida. Igual vai apuntando o que come. 12 ovos e medio kilo de manteiga. Iso é demasiada comida para Tupa. Xa está. Apunta o que come Fante. Está claro que o anota para ver se gaña un récord. A verdade é que Fante come moito. Por iso ten esa barriga. É o campeón mundial de barrigas cheas, Fante! Pois estábamos contando... Ervas. Contando ervas. Hai tantas que decidimos contalas. Sí, unha a unha. Alguén ten que facelo. Nótase que vos sobra o tempo. Caramba, o meu libro de receitas. Receitas? Que é iso? Unhas receitas son as instruccións para facer diferentes comidas e sobremesas. Entón, pódelo usar para facer tortas? Pois sí. Como? Creo que vos cantarei a canción que me cantaba miña nai cando a axudaba na cociña. Queredes escoitala? Sí! En que consiste unha receita, unha rica, unha gran receita. Xa verás que boa receita, e doado como ir en bicicleta. Sí! Instrumentos de cociña e ingredientes. Sí! Moitas ganas, pero tamén moito amor. Vas facer unha gran receita. Ai, que rica, que gran receita. Xa verás que boa receita. E doado como ir en bicicleta. Sí! Masa, especias, diferentes alimentos. Sí! Moita alegría e sobre todo moito amor. Fai unha gran receita. Ai, que rica, que gran receita. Xa verás que boa receita. E doado como ir en bicicleta. Sí! Vaya, estivo genial. Xa verás que Alégrame que vos gustara. Tupa, Dime, Tutu. sigo sen entender que ten iso que ver cun libro para facer tortas. Pois está claro, cunha bicicleta podes ir comprar comida. Se coa bicicleta vas comprar, entón unha receita é... O camiño á tenda. O camiño á tenda. Vamos, temos que conseguir unha bicicleta. Non necesitamos ningunha bicicleta para facer unha receita. Pero a canción dicía... Xa sei o que dicía. Faremos unha receita para que o entendades. Parecevos ben? Sí! A ver... Esta non, que é moi doce. Esta tampouco, que é picante. Xa está. Torta de castañas. Que vos parece? Ben, supoño, sexa o que sexa unha castaña. Castaña. Con ese nome está claro que debe ser unha froita tropical. Unha castaña é o froito dunha árbore chamada castiñeiro. E non é tropical. Nas nosas praderías e bosques hai moitos castiñeiros. Vedes, así é unha castaña. Sí, soame de ver castañas á beira de bolas de picos. Eses son ourizos do castiñeiro, que é de onde se collen as castañas. Ourizos. Que curioso. Eu chamaba os froitas con espiñas. Veña, vamos facer unha receita. ¡Estupendo! Ben, rapaces, isto vai así. Eu vou vos dicindo o que tedes que facer e vos ídelo facendo. Preparados? Listos? Xa! Bater 7 ovos nun cunco. Botar 4 culleradas de azucre, 6 de fariña, 2 de fermento e amasar coas mans. Coller o cazo coas castañas cocidas, mesturalas con manteiga, un pouco leite, remover
e botalo contido no cunco. Amasar coas mans de novo ata que estea todo mesturado e botar nun molde. Despois meter ese molde no forno con cuidado de non queimarvos. Esperar 15 minutos. Alá vou! Sacalo cun trapo. Darlle a volta ao molde nun prato. Decoralo coas mangas de chocolate e nata. Poñer uns amorodos, unha castaña no centro e deixar a refriar. Parabéns! Acabades de facer unha receita. Agora entendo. Foi genial. Que ganas teño de probala. Pois veña, imos probala. Caramba, ao arrefriar volveuse invisible. Sí, e tampouco cheira tanto. As castañas debían estar estragadas. Nenos, que a torta non está. Isto é cousa de...